Vou vos presentar o compañeiro Xosé Anxo. Ele é músico tradicional, é membro do grupo tradicional Os Lerenses, cursou estudios de medicina, filosofía e antropoloxía, o sea, é un home do Renacemento, non? Empeza unha carreira e volve a renacer noutra e así indefinidamente. É membro da Sociedade Antropolóxica Galega e é un dos mellores etnógrafos que eu coñezo en canto á rigurosidade no seu traballo de campo e documentación, ainda que despois é un vago a hora de escribir. Eu sempre lle digo, hai que investigar, pero se non divulgamos, pois ao final eso queda en nada. Pero agora xa se lanzou, tendes 2 libros publicados por el, un caderno sobre as madamas e o sacrificio galo, o entroido do Concello de Vilaboa, ele é de Vilaboa, coñece ben o entroido desta zona e de todo o Morrazo, e o seu último traballo, A danza dos labregos, estudio do entroido de Marcón. Así que xa os deixo con el, que nos vai falar deste entroido tan interesante, desta zona tamén montañosa do sur de Pontevedra. Paso che o testigo, pasa para aquí. Boa tarde. Aviso vos, necesito sempre media hora, necesito 10 minutos como mínimo para entrar en piloto automático. E mentres tanto non sei o que vou a soltar, vale? Perdoadme. Vale, como ben dixo Rafa, hai 2 folletiños por aí onde me centrei en os concellos de Vilaboa e de Vilaboa de Morrazo con respecto ao tema das madamas e aquí en Pontevedra con respecto á parroquia de Marcón, e presento hoxe os reis e o entroido de Prado, que é unha parroquia do concello de Covelo. O motivo de sacar a luz tanto das madamas como o de Marcón como agora o de Prado é que realmente, digamos que empecéi por estes 3 porque digamos que o que teñen en común é que funcionan realmente como unha especie de pivote ou de eixo, non? Que me permite relacionar máis elementos, non? E así, por exemplo, o de Vilaboa era fundamental, o entroido o podemos ir a ver aí os días propios, pero digamos que o entroido co que nos topamos hoxe en día, co tema das madamas, é un entroido, como digo eu, deturpado. Espero que non haxa ni unha madama ni un galán por aquí, ninguén de Vilaboa, sinto, pero se o comparamos co entroido tal como era dos 60 para atrás, digamos que estamos falando dun entroido totalmente diferente, non ten nada que ver co que podemos ver agora, non? E entón aí era fundamental, como digo eu, restituir o que é o núcleo de sentido, que daba sentido a ese entroido que agora, entre que sufriu unha reducción, quedou reducido á mínima expresión que é a madama e o galán, e despois sufriu outro fenómeno que é o da replicación, replicouse. Entón vemos, cando antes había só 2 parellas, a mellor de madamas e galáns, agora vemos, pois, non sei, 20, é un fenómeno que tamén se deu en Xinzo e en Verín, por poñer un exemplo, non? No caso de Marcón, a importancia para min estaba en, aparte de ser aquí, a apenas uns kilómetros do que é o núcleo de Pontevedra, que tiñamos un entroido completamente descoñecido á porta da casa. Xusto aí en Marcón temos un fenómeno que para min era moi interesante, que era o de ver como hai un grupo, o que se pode chamar un grupo de transformación, non? Como os antigos labregos de Pontevedra e despois, digamos que o que serían os entroidos típicos da zona de Cotobá, de como se fusionaron e deron lugar a un modelo moi curioso, non? De entroido.
No caso agora de Prado, para min o interés está en que, por dicirlo de alguna maneira, que un único movimento poña en relación, digamos que dous planos diferentes, entre comiñas. Está o tema dos reis, está o tema do que veremos que son as corridas e os chascarrillos, que son, digamos que corrida sería algo semellante ao que podemos ver na zona da Ulla, non, cos xenerais, pero imos ver que é diferente. E o tema das corridas descoñecido, eu o teño rexistrado en toda unha zona bastante ampla que inclúe os concellos de Piñor, en Ourense, do Irixo, de Boborás, de Beariz, de Avión, todo isto en Ourense, e finalmente o concello de Covelo, xa en Pontevedra, e en todos estes lugares, pois Veresmo, Vilar de Barroso, Camposancos, Abelenda, Mongueiro, Oroso, Amiudal, Liñares, Córcores, Pascais, Magros, Cameixa, Orros, Tellado, etc., etc. En todos estes lugares se deron tiveron este tipo de entroidos, non? Onde se formaban unha primeira fase que eran as corridas, despois o que eran os chascarrillos, e tamén podían haber entremeses. E que nalgúns se facían exclusivamente no entroido e noutros se facían antes da sementeira, porque o facían nas agras, cando ainda se podían andar por riba delas, e despois nalgúns outros se facían nas festas parroquiais, patronais. Ben, se vos dades conta, sería Piñor, sería toda esta zona de aquí, sería Piñor, o Irixo, Beariz, Boborás, Avión e Covelo, toda esta zona. Dadevos conta que aquí, digamos que nun eixe así horizontal, sería todo o que é a zona da Ulla, non? Cos xenerais. Pois nada, toda esta zona, que realmente é descoñecida a nivel de bibliografía, descoñecemos toda esta zona, non? E tiñan esa estructura común, non? De corridas, de chascarrillos, que tratarei de dar unhas pinceladas así breves polo tema do tempo. Por que Prado? Por que centrarme aquí? Porque eles tiñan un elemento a maiores, e era o tema de que, digamos que o entroido de Prado só se entende tendo en conta que empezaba en reis, non? Entón, cal é a importancia? Por que entón Prado? Por que o tema este dos reis e despois o entroido é tan importante? Porque, como veremos ao final, pon en relación un montón de outros entroidos e de outros elementos que veremos que temos que, ao final, estudar en conxunto, non? E que toman sentido tendo en conta Prado e todos estes entroidos desgraciadamente desaparecidos. Ben, empezo entón polo tema dos reis. Xa, cando foi o tema de Vilaboa, un dos elementos que saltou á vista era o que eles chamaban tamén a sociedade, e de feito aquí en Prado tamén lle chamaban a sociedade, e que eran, en Vilaboa, eran os mozos solteiros, que eran realmente os organizadores, non, do entroido. Son eles os que organizan. Eran socios, se chamaban a sí mesmos socios, ou se chamaban a sí mesmos confrades, eran confrades, non? E é un elemento moi importante, porque nos retrotrae realmente a Idade Media, porque xa incluso daquela hai registrado o feito deses elementos, pero a nivel de toda Europa, estamos falando a nivel de toda Europa, de esas sociedades de mozos que eran realmente eran os organizadores das principais festas do que é o ciclo de inverno, e despois tamén da zona das festas de maio, non? de primavera. Ben, aquí reaparecen, pero aquí en vez de ser só os mozos, son só homes. Entón, de feito, se chamaba a Sociedade dos Reis, e para ser socio un tiña que ter 17 anos. A partir de 17 anos un podía achegar cartos e formar parte diso que era esa sociedade, non? Que iba a organizar o tema dos reis, e iba despois, sabremos, iba a poder participar tamén na comida só exclusiva de homes. Ben, unha das cousas que
que facían era elixir entre eles o que sería o capitán dos reis. Este capitán é justamente o elemento que nos vai a enlazar despois co entroido. Este capitán vai a ser o capitán do bando gañador na corrida. Entón, este capitán que aparece aquí as características dele tiña que ter carácter, tiña que ser intelixente, porque iba a ter que despois memorizar bastante, polo menos no que eran as corridas, e era o que iba a ser o director realmente dese bando, non? Tanto do bando dos reis como despois no tema do entroido, e era de feito lle chaman tamén capitán dos reis ou capitán da festa, elemento que tamén aparece en Vilaboa, aparecía, mellor dito. Ben, elixías este capitán, que xa dicían que era un privilexio, pero que tamén era un compromiso, e, de feito, tiña entre as súas diferentes funcións a de mandar e a de impoñer multas, non? De feito, a multa consistía basicamente en 1 litro de augardente. Se, por exemplo, non chegabas a tempo á reunión un día, 1 litro de augardente. Facías algo mal, 1 litro de augardente. Evidentemente, xa sabemos para que se acumulaba ese líquido e en que se gastaba. Ben, teño aquí unha fotografía moi deteriorada, onde vedes no centro ao capitán e diante del outros dous personaxes que serían as madamas. Ben, estas madamas, nos últimos anos, este entroido e estes reis desapareceron no ano 68, máis ou menos. Nos últimos anos, as madamas eran rapazas, 12-14 anos, non? Pero antigamente eran nenos de 12-14 anos. Se elixían, tiñan que estar máis ou menos aparellados, tiñan que ser fortes porque iban a ter que bailar, que é a función principal deles. E unha vez que se elixían, vestíanse en casas diferentes e, ao igual que en Vilaboa, co tema das madamas, daba lugar isto a unha gran competencia e a verdadeiros caprichos, non? Literal, porque procuraban que fosen o mellor vestidos posibles e que levasen a maior cantidade de ouro para destacar, non? Este en concreto, xa digo, é a única foto que polo de agora conseguín que me deixasen, xa digo, deteriorada. Tamén dicirvos que, se vos dades conta, os días básicos que van a sair a cantar nos reis, que van a ser o día 5, o día 6, aquí a vestimenta que vedes, e tamén as seguintes, son vestimentas do día 5. O día 6 procuraban levar máis ouro, procuraban levar mellores vestidos. De feito, o habitual era levar a roupa de boda, das últimas bodas que houvese na aldea ou na parroquia ou nas zonas limítrofes, porque tanto o ouro como a roupa había que ir a pedilo, non? O deixaban emprestado. Como digo, xa non só en Prado se facía isto, entón tamén me deixaron nunha parroquia veciña que se chama Godóns, e nun lugar concreto de Godóns, que é Bugariña, tamén houve durante uns anos esta tradición. E entón aquí vedes, de feito, tanto ao capitán, creo que é un traxe de gala de garda civil, polo que me dixeron. Tamén empregaban para o capitán un traxe de mariña dos azuis, e sempre acompañado da súa espada e con un gorro destes típicos que vemos tamén na Ulla, con cintas, tanto elas como el, cintas atrás de cores, vale? Dicíame que dúcia media ou 2 dúcias de cintas de cores caían por atrás. Xa digo, vedes que aquí xa son 2 rapazas, na foto anterior tamén son rapazas, son os últimos anos, probablemente neses últimos intentos de manter a tradición, digamos que descoidábanse un pouco a hora da vestimenta, porque tal como as describen nos primeiros anos, cando eran nenos,
os que se vestían de madamas, dicían que a vestimenta era moi espectacular, non? Ben, como digo, o bando podía formarse de uns 16 homes acompañados dese rei. Os homes, como vedes, ían vestidos, o único distintivo que podían levar os que iban a cantar, levaban así unha banda, unha faixa cruzada. Entón eran aproximadamente bandos de 16 homes, as dúas madamas e como digo, o capitán, non, dos reis. Ben, dicir que o cantar que tiñan é un cantar tamén moi típico. Creo que non o ides apreciar moito mentres eu solto o meu rollo. As mulleres que podedes facer dúas cousas á vez, lede, ou pasade de min e lede tamén. O texto é moi longo, como vedes, non? Se non me equivoco, non sei, son 13 estrofas, e é un texto que vamos a ver, que vamos a localizar pois dende Cotobade ata Salvaterra. Este texto en concreto, porque, xa digo, tanto Xermade como isto de Prado, digamos que abrimos, por dicilo así, o primeiro carreiro, non? Temos a primeira información, ainda hai que indagar moito. E o problema é que este texto só teño pequenos fragmentos. Entón, este que vos presento aquí é de Tenorio, e comparando todos os que manexamos, é o máis limpo, por dicilo así, non? E o que mellor se entende, tanto a hora da orde das estrofas, como nas palabras. Tendes que darvos conta que hai incluso algunhas palabras, está en castelán, lóxicamente, e hai algunhas palabras que non realmente supoño que porque non se entendían, moitos aparecen nas entrevistas completamente, non sei como dicilo, son híbridos, son palabras que non... Entón xa digo que este é o texto que para min é máis limpo, e xa digo que é de Tenorio, Concello de Cotobade. Facían dous ranchos, chamanlle ranchos a estes bandos, e entón era o rancho dos reis, o rancho da gaita, ou dos maiores, porque despois tamén había un rancho de rapaces, de nenos, que tamén saían a cantar, cantaban outro texto, non cantaban este, e cando saían o día 5, ou saían a lonxe, podían sair tamén o día 4 de xaneiro, pero principalmente o 5, cando ían polas casas, polas aldeas periféricas, o habitual era cantar as primeiras estrofas, non o texto completo, vale? Xa digo que pedían permiso nas casas, que tiña tamén unhas coplas determinadas, non podo pararme polo tempo. Despois entraban a cantar isto, o bando, este rancho de reis estaba acompañado aparte por un grupo de gaitas. E o propio rancho se dividía en dous bandos, e entón un bando cantaba as estrofas e o outro contestaba co que é o estribillo, non? O retrouso. E o gaiteiro tocaba sempre, continuamente, sen parar. Dicir tamén que despois de cantalo había tamén uns versos finais, uns petitorios, onde pedían, pois iso, déanos os reis e déanos chourizas, déanos de todo algo, déanos aunque sea pouco, déanos touciño e medio e máis la mitad do outro, non? Entón a xente era basicamente o que daban chourizas e daban millo, que era o que basicamente era o mayoritario que daban. E dentro dese bando había un par de homes que se dedicaban a ir recollendo justamente iso, non? Nun saco un recollía as chourizas e o outro gardaba o millo, e era tan cantidad que moitas veces enchían o saco o deixaban no lugar onde se topaban, pedían outro saco, continuaban, e ao día seguinte ian a recoller eses sacos que enchían de millo, que era o que máis xuntaban. Vale. O día 6, era cando cantaban na igrexa. A xente dicían que se emocionaban realmente porque participaba todo o mundo nesa igrexa do día 6. Volvo a dicir que as madamas era cando mellor vestidas iban.
antigamente subían á tribuña, como din eles, e dende aí cantaban, non? O texto, aí sí, completo. E aí sí, tamén, na xente que participaba nesa misa, sobre todo as mulleres, podían participar tamén e acoplarse a ese cantar. E a lo que me quedaba atrás, unha vez que remataba esa misa en que cantaban o texto completo, bailaban diante do cruceiro o capitán e as madamas, que no día anterior, cando ian visitar as casas, eran tamén eles, tanto os reis como as madamas, os que bailaban diante da casa, o dono e a dona da casa e veciños que houvese, non? A función, sobre todo, das madamas era a de bailar, vale? Ben, o día 7 hai o que lle chaman os relevos. Os relevos, os releves, topei no dicionario, os releves serían, digamos que, os restos. Ben, que pasaba ese día 7? Ese día 7 facían contas do que xuntaran como socios, en canto a cartos, do que xuntaran de millo, que despois ian a vender, do que xuntaran de chourizas, facían as contas, co cal pagaban todos os gastos que ian a ter entre gaiteiros e algo que deixei agora para o final, que sería a comida ou comidas pantagruélicas que tiña esta xente durante estes días, non? O día 5 pola noite, o almorzo do 6, o xantar do 6, a cea do 6, e a cea do 7 e incluso a cea ou a comida do 8, o xantar do 8, se cadraba en sábado, domingo e sobraba, durante todos estes días e durante todos estes xantares e comidas, non só eses 16 homes que foron cantar os reis, senón que aproximadamente 80, polo que me dicían, unha media de 70-80 homes, só homes, xunto coas dúas madamas, comían, mataban a propósito unha vaca, pedían, xa digo, aos arrieiros, zona de, sobre todo en Camposancos, que xa hai avión, había bastantes arrieiros que traían viño do ribeiro. Entón, durante todos eses días e durante todas esas comidas, 80 homes se adicaban a comer e a beber, non? En fraternidade. Debo dicir que paro aquí e salto ao tema do entroido, fago xa aquí, quería deixalo para o final, pero xa o comento aquí, o tema este do que é a sociedade de homes, xa non só en Prado, os que controledes algo de bibliografía, na mezquita, ainda hai o rei ou virrei, na zona de Tras os Montes, as festas dos rapaces, sobre todo no día de Santo Estevo, e despois en máis lugares da península, e aquí ao lado, no concello de Ponte Caldelas, na parroquia de Taboadelo e na parroquia de Xustáns, aquí motivado coa elección do alcalde pedáneo, tamén durante eses días, estamos falando destes días de reis, os homes se xuntaban e comían, e había esas comidas pantagruélicas. Entón, é importante o tema este de Prado, porque pon en relación toda unha serie de outros fenómenos ou de outros lugares que temos por aí dispersos, algúns descoñecidos, desgraciadamente, e estou en concreto referíndome ao de Xustáns, que está tamén aí ao lado, cando a parroquia veciña que é Taboadelo, no 1890 en Murguía o primeiro en falar sobre esta sociedade de homes de Taboadelo, e digamos que a xente deixou de investigar. No 1890, no 1914, alguén máis fala sobre isto e a xente deixou de facer traballo de campo aí. E podo asegurarvos que era un fenómeno que se deixou de facer alá polos anos 50.
inda agora imos e podemos entrevistarnos con xente que inda facía iso, non? E é realmente un crime deixar iso completamente esquecido. Ben, tamén dicir, dai a importancia o tema de Salceda de Caselas. Non sei se coñecedes os reis de Salceda de Caselas. Aí, en vez de haber, como en Prado, dúas madamas e un capitán, aquí tiñamos, en Salceda son dous acompañantes de unha madama, que é tamén un nedo, que máis ou menos podedes ver como podía ir vestido de Prado, vale? Aquí hai, todos estos son de varias parroquias de Salceda de Caselas. Nada, as fotos están sacadas de Amis, de un arquivo recente, non sei se é hai un par de anos, de fotografías antigas, e hai algunhas realmente espectaculares. Importancia para min o feito de que aí, digamos que se produce como unha inversión, hai dous acompañantes, que serían como dous capitáns, e hai unha madama, cando en Prado eran dúas madamas e un capitán. Tamén en Pesqueiras, isto é de Pesqueiras, tamén a presencia da reina, que vedes aí no fondo, nas danzas de reis de Pesqueiras do concello de Salvaterra. Ben, salto ahora ao entroido, que me queda nada. Os entroidos, como dicía, estaban formados por dúas partes, o que eran as corridas e despois os chascarrillos. Como digo, o capitán dos reis automáticamente formaba parte, ou era o capitán do bando que ia a ser o gañador destas corridas. Elixíase un segundo capitán, aproximadamente formábanse dous bandos de homes casados ou solteiros, inda que cada vez que pregunto a xente me di, no, este era solteiro, non, ese solteiro, entón eu sospeito de que eran máis ben solteiros os que facían isto habitualmente. Dous bandos, son tamén uns 16 homes, se dividen, xa digo, en dous. Entón, isto facíase o martes de entroido, xuntábanse en fondo de vila. Aquí estamos vendo, Prado sería toda esta zona de aquí, esta Bugariña xa formaría da parroquia de Godóns. Bugariña era tamén o que facía eses reis que dicía, e tamén chegaron a facer corridas. E entón, este xa sería Prado, e para mí o que é importante é que vexades que isto de aquí abaixo é fondo de vila, e o de arriba sería Cende. O bando, aquí había a taberna, onde normalmente era a tal comida dos reis. Aquí era onde se xuntaban todos os dous bandos, baixo a dirección do capitán, do primeiro capitán, o capitán da festa. Entón, había aparte un correo, cando normalmente na zona do Ulla hai dous correos, tamén había sentinelas, etc. Entón, mandaban a un dos bandos por esta estrada de aquí ata chegar ata Cende. Iban normalmente a carreira, de feito é algo típico nestes entroidos o das carreiras de cabalos, tamén un pouco documentado na zona de Lobeira. Xaquín Lorenzo o documentou no ano 34, e tamén teño localizado un dato na zona de Castro de Rei, en Lugo. En cambio, xa digo, en toda esta zona que vos dixen de Piñor, Avión e tal, en un montón desas corridas se facían esas carreiras de cabalo, non? Entón, ese bando era o que facía a carreira. Unha vez que chegaban á praza, a lá arriba, que se chama Cende, o Peirao, mandaba o capitán o correo e empezábase xa a establecer eses versos entre o correo e o xeneral do outro bando, non? Diferenza con respecto a Ulla, os de Ulla basicamente son, saime unha palabra en castelán, repentizados, son inventados no momento, cando aquí, improvisados, repentizados, e aquí en cambio non, aquí todos estes rapaces ou estes mozos tiñan que memorizar ese texto, non? Tiñan que ensaialo semanas antes, o mantiñan de feito moi en segredo, tanto o da corrida, os versos da corrida como dos chascarrillos. E entón xa se empezaba a establecer ese intercambio de versos. Finalmente, o bando que se mantiña aquí en fondo de vila subía por esta outra banda e chegaban e se reunía cos outros
nesta praza, non? Que lle chaman o Peirao. O grupo este de casas lle chaman Cende, e o que é a praciña en sí está moi modificada polo que me din, aí era onde se enfrontaban, non? Dicirvos tamén, ao correr, quedame atrás, que unhas semanas antes traían eses mesmos mozos, traían un carballo o máis alto posible, o puñan nunha esquina desa praza e penduraban del o entroido, non? Brazos abertos, máis ou menos como describiu Rafa con respecto aos de Xermade. Tamén dicirvos que antes da Guerra Civil se formaran tamén, os nenos formaran tamén como unha especie de corrida, e o que fixeron foi traer eles tamén un carballo 2 metros máis alto que a dos homes, e penduraron del a unha entroida, non? Non sei se é anécdota, hai que seguir indagando. E poño aquí entón un exemplo, de novo, para as que poidades facer as dúas cousas, non sei se o ledes, e é un fragmento de unha corrida, non? Como... Vale, finalmente había un bando gañador, como digo, dos que me falaron, a temática pois podía ser a Segunda Guerra Mundial, a deposición dun presidente en Guatemala nos anos 50 con baixo os auspicios americanos, noutras corridas a Guerra de Cuba, a Guerra da Independencia, a temática variaba de un ano a outro. Estes textos ían a propósito a outra aldea, a outra parroquia, perdón, a outro concello, a Avión, a Mangueiro, e o encargaban en concreto a un señor, pagábanlle por eso. De feito, neses concellos que vos dixen, varios lugares acudían a ese mesmo señor, que era un señor paralítico, e que lle mandaran, polo visto, unha máquina de escribir do Brasil e libros, e era moi instruído, e era ele o que compuña todos estes textos e cobraba por isto, non? Ben, segunda fase, unha vez que remataba esa corrida, os mesmos participantes se enfrontaban con chascarrillos, que era, digamos que, sabedes, os outros eran as corridas, temática de guerra, e estos eran xa, as chascarrillos xa eran, digamos que, invectiva popular, non? Collían algo que pasara durante ese ano na aldea e aproveitaban para meterse cos veciños, non? Aquí, en concreto, eran 3 costureiras que mataran tiñan uns gadañeiros, non sei de onde viñan, a segarlle a erva, e como necesitaban darlles de comer, decidiron matar un cabrito, unha cabra, e non tiñan coitelo, e sangraron ao pobre do animal cunhas tesoiras, non? E iso deu lugar xa a un chascarrillo. E, bueno, diferentes tipos de anécdotas que podían pasar, evidentemente as víctimas moitas veces supoño que xa sospeitaban que iban a aparecer aí, non? Finalmente, dicir, e con isto remato, o tema de que o mércores baixaban o entroido e o levaban a queimar a fondo de vila. Estaba aí en Cende, alá arriba, o baixaban a uns campos que había aquí atrás e o queimaban. Nada, tamén comida, porque tamén, cando ían a coller o carballo e máis facían o boneco, tamén ían a pedir pola aldea, e entón con iso facían unha comida para ese mércores de cinza. Ben, só dicirvos que para min, a parte do tema dos reis, e como dixen, pon en relación un montón de outros fenómenos xa coñecidos e non coñecidos, como dixen, o tema co das corridas, co tema dos cabalos, as carreiras de cabalos, para min tamén pon en relación un montón de outros entroidos, non? Entón, aquí en concreto, inda que isto é o ío, veñen mañán falar deste entroido. No caso do ío pasa o mesmo que en Vilaboa. Digamos que o ío o imos ver agora e non ten nada que ver con o ío tal como era antigamente, porque de feito hai unha grabación do ano 51 feito polo tío de Beiras, que era oftalmólogo,
e no ano 51 foi a gravar alá, e entón vemos un entroido que non se corresponde ao que vemos agora, non? Entón, son 7 barrios, e cada barrio forma un grupo, onde que vai... Estou intentando... Sí. Ben, non sei se o oídes apreciar ou non, pero este de aquí, en principio está, este de aquí é o presidente dun dos barrios de Vilanova, leva unha espada, e aquí non se ve, pero pon, onde están as cintas, pon almirante héroe, aquí parece que hai algo borrado, o que pasa que, si xa o intentei antes, se perde definición, se ven aquí, pero en cambio... Entón pon almirante héroe, aquí parece que está borrado, e aquí pon, tedes que creerme, Nelson. Vale, noutro... sair, pasar a seguinte, aí. Vale, aquí, bueno, tamén aquí se aprecia mellor o de almirante héroe Nelson, tedes que creerme, vale? Na foto original se apreciaba moi ben. El me está dicindo que sí. E finalmente, isto é está sacada, unha imaxe sacada, capturada do vídeo este do 51, onde pon, realmente non se aprecia, pero sable del conde Oliveros que, e continúa non sabemos. Finalmente tamén Álvarez Blázquez fala deste entroido no ano 62, cando ingresa na Real Academia, e fala da espada de Roldán. Bueno, entón temos conde Oliveros, Roldán, el almirante héroe Nelson, pero tendo en conta que o de Nelson está borrado e originalmente debería de ser Balán, ou Balan, porque é un dos personaxes, un mouro, que é un das figuras, a figura, digamos, que a combater dunhas loitas que había de mouros e cristiáns, que ainda podemos topar pois na zona en Portugal, que chaman o Auto de Floripes, e dentro do que é Galicia en outros lugares, non? Onde tamén había ese combate de versos. Entón, paro aquí, sobre todo, pero sí quero incidir no tema este, non? Como o de Prado pode poñer en relación toda unha serie de elementos e de outros entroidos. E paro. Sinto. Sí.